O patrón maior de Noia pide axudas para os profesionais afectados pola mortaldade do marisco. A Conferría noiesa encadea anos malos pola falta de recurso derivada da caída da salinidade e baralla a realizar un ERTE debido á súa situación económica. O 2026 non está a ser un bo ano para o marisqueo. A Conferría de Noia tivo que pechar de forma anticipada a súa campaña debido á elevada mortaldade do marisco tras os temporais que provocaron a caída da salinidade das augas do mar. O depósito noiés semella vivir nun temporal constante, xa que os malos anos vanse sumando, deixando o sector moi afectado e con pouca solvencia económica. Como mantéis? Tens que facer un ERTE ou algo, senón non levamos 3 anos. Menos mal que tiñanos algo aforrado, senón, pero os aforros voaron xa. Unha axuda ás cofradías tamén tiña que ver. Debido á actual situación da confraría, unha das opcións que se manexa entre os dirixentes é realizar un ERTE. Nós temos lá en cima da mesa. A ver, eu creo que nos próximos meses vamos facer algo. Vamos facer un ERTE ou algo. Vamos facer porque nós temos uns gastos anuales de 700 ou 800 mil anuales. E temos que facer o recorte, porque axudas non hai, as cofradías, como que ni. E non vemos ben, porque hai moitas cofradías que van peligrar con estas catástrofes, sobre todo as de marisqueo. Eu penso que a Consellería do Mar, e máis o Estado español, tiñen que axudar máis as cofradías. Lamenta que os profesionais busquen alternativas, polo que hai moitos que están a abandonar o marisqueo. Outras artes ou van a outros oficios, porque ven que o marisqueo os últimos anos non é asequible, vamos. A praia é milagrosa, pero bueno, vemos que para a vindeira campaña non vai ser como iba a ser, porque tiñanos os bancos repletos de cría, casi de talla comercial, estábamos, bueno, bastantes contentos, pero outra vez máis de lo mismo, 3 anos consecutivos. Eu sempre digo que as campañas dependen das riadas, dos factores eses, da toxina e do crecemento. As riadas levamos 3 anos consecutivos. Que hai un cambio climático? Eu penso que sí, os científicos din que sí. É de que ven o cambio climático, da contaminación, que hai moito multinacional, son as que máis contaminan, e o sector primario, tanto a pesca, o marisqueo como a agricultura, son os máis afectados. O marisco ten o seu tempo de crecemento, polo que haberá que esperar ata que a cría que sobreviviu alcance a talla comercial. Cando máis crece é en primavera e verán, pero, bueno, teñen que adaptarse aos ventos, ao nordés, con sures, con unha combinación, e despois fitoplancton, que veñan alimentación para a ría. Sempre suele ser de 4 en 4 anos, que ven bastante fitoplancton. Eu falo pola nosa ría, non? Hai uns anos, sí, pero o ano pasado xa non creceu nada, hai 2 anos pouco. Así que a ver este ano se toca, por menos que creza. Todo o que desoba, que vai crecendo, e despois en novembro, decembro, podemos ter unha campaña regular, sempre que sea positivo todo. Este 2026 a campaña pechou antes de tempo, polo que deixou un sabor de boca agridoce entre os profesionais. Ao principio mal, porque tuvemos aí 15 días de toxina, despois en decembro moi ben, os precios, capturas normales, pero bons precios. Euro íbanse a reiniciar agora o 2 de marzo, e, bueno, a ganar un xornal, pero, bueno, xa dou ao traste todo, non? Xa é unha mala campaña, porque as riadas que veu, pois, tiraron todo ao traste, e máis, a próxima campaña tamén a tocou. Por iso que en decembro foi cando estuvemos, como digo, todos máis contentos, que valía moi ben, e fixéronse cartos, pero un mes non chega nada, temos que sobrevivir un ano. O opositor realizará mostraxes no futuro para coñecer o estado dos bancos marisqueiros e poder definir o inicio da vindeira campaña.